Bueno, eu tive a oportunidade de ver este encontro, acabou 0-0 como pude acabar 4-4. Con accións para polémica, con xogadas fermosísimas, fíxate, aquí non houve gol de milagre, Santi Taboada. Eu que está a piques de rematar para o Compostela. Se pasou unha pasada xornada que o Compostela ofreceu tamén un partido de moitas alternativas. A verdade é que o Compostela sempre é un equipo que dá gusto ver, con partidos moi abertos, con moitas ocasións. Fixadevos esta de Julio Rey, esta xogada tamén é bonita. Sidi é o que golpea, Fran Matos o que fai o control. Vaya pase, e que control. O caneo e despois o remate de Sergio Santos. Se eso chega a ser gol, o mellor da xornada, sen dúbida. Pero, por non rematar ben, quedas en camiseta. E aí estamos vendo na primeira metade mellor o Arousa, na segunda mellor o Compostela, que para donde Roberto Pazos no remate de David Nogueira. E fixadevos, minuto 93, é unha acción un pouco embarullada, pero increíble que ese balón non acabara no fondo da rede. Barco 2, Bergantiños 1. E iso que se adiantou o Bergantiños.